Ola, boas. Ben, agora paseando pola Alameda de Santiago, neste día de noite boa, pois podo dicirvos que mirad o que acabo de ver. Vedes? Onde sale Sarela, ben. Hai tempo colei un vídeo acerca do río Sarela, ou varios. Igual se iso vos poño nos comentarios enlaces para esos vídeos que foron colgados nos anos 20, agora estamos a piques a 25. E lede isto, unha fauna moi diversa. As augas e ribeiras do Tambre e Sionlla volen de vida animal, desde pequenos insectos a telontras ata panelas, refugio e alimento. Perdón. Os sorprendentes insectos asiáticos. Vemos un exemplo dun e o seu nome científico. Adulta larva de tricóptero. Ben, neste caso a mellor non. Este é o adulto e esta a larva. Nos ríos ben conservados viven moitas especies de insectos. Algunhas pasan eles toda a súa vida, mais outras só o fan cando son larvas. É o caso dos tricópteros, cuxas larvas son capaces de construir estes móviles con xestos, con restos vegetais e grans de area. Os adultos apenas se alimentan e aseméllanse a couzas. Mais que troitas, ben, a parte das troitas, outros peixes viven no río. A construción do encoro Barrié de la Maza no tramo baixo o río fixo que o salmón se extinguise no Tambre ao seu paso por Santiago. Hoxe, ademais da troita e o escalo, moi procurados na pesca deportiva, hai que destacar a presenza de dúas especies propias do noroeste ibérico, a boga do Douro e a boga común. Temos aquí a boga do Douro, nome científico Pseudoconstroma duriense. Aquí a vemos, propia do río Douro, que en castelán se chamaría Duero. Esta mesma. En portugués chamaríase Doro, de O-U-R-O, ainda que o se emudece. E tamén temos o escalo, Lescius cephalus. Tamén temos aquí abaixo a troita Salmo truta fario, nese nome científico. Un sinal da boa saúde do río. Con algo de sorte poderás observar a lontra en algún paseo polas marxes do Tambre. A súa presenza indica que o estado de conservación do río e das súas ribeiras, sobre todo de peixes, pode reproducirse durante todo o ano. E temos a lontra nadando fora da auga e nos mostra o seu nome científico, lontra lutra. Comprendedes? Pois isto mesmo é algo como unha chamada á paisaxe natural que hai que preservar. O río Tambre e a Rede Natura 2000 en Santiago. Esperemos que se respete iso. Como ten o Miño e o Ulla nas cuestións que importan. Un espazo de alto valor ecolóxico. O río Tambre, xunto co seu afluente Sionlla, é hoxe o único espazo natural protegido declarado no Concello de Santiago. Contribúe a manter a calidade da auga da que se abastece a cidade. Tamén hai que facelo co Sarela e co Sarela urgentemente. O Sarela é afluente do Sar e o Sar é afluente do Ulla. Ben. Natura 2000, a rede europea de espazos protegidos. A Rede Natura 2000 foi creada para conservar os hábitats naturais e especies de animais e plantas con maior interese a nivel da Unión Europea. O tramo medio do río Tambre xunto co río Sionlla e outros
dos seus afluentes forma parte desta rede de espazos protegidos que é a maior do mundo. Aí temos un exemplo. De Verdía a Sigüeiro. Bueno, Sigüeiro xe é do concello de Dodro, veciña de Santiago, é da comarca de Ordes. O pequeno río Sionlla e a súa desembocadura no Tambre, a altura de Verdía, conforman o límite sur da zona de especial conservación ZEC, da Rede Natura 2000, río Tambre. A superficie deste espazo, situado no concello de Santiago, enténdese río arriba, polo límite co municipio cos de Trazo e Oroso. Perdíase do municipio de Trazo. O siguiente, non o sei. Enil, fecha máis protección para o río Tambre. Coa finalidade de ampliar a protección do río Tambre en Santiago ao seu paso por San Xoán e Santa Comba de Fecha, o Concello decidiu promover un espazo natural de interese local, Enil, no ámbito destas dúas parroquias, aínda que a súa declaración compete á Xunta, será xestionado polo Concello. Ben? Esperemos que a Xunta tome boa nota disto, porque é importante para Galicia e para o seu porvir e o seu futuro, igual que para a súa natureza. E tamén o Goberno Central, que tiña moi en conta estes datos, igual que a Unión Europea. Un corredor de vida. Os ríos Tambre, Sionlla e os bosques das súas ribeiras conforman un corredor verde que permite a sobrevivencia e dispersión do territorio de moitas especies. O bosque protector do río. Os bosques naturais das súas ribeiras protexen os ríos da contaminación procedente das terras, a contorna e crean boas condicións de vida para condicións para a vida nas súas augas. Ademais, acolle moitas especies de animais e de plantas. O ameneiro é árbore dominante nestes bosques. E aquí temos o ameneiro. O ameneiro, Ainus glutinosa, é a árbore máis característica dos bosques de ribeira dos ríos de Santiago. Pradarías na auga. No río, onde as augas son moderadamente fondas, viven algúns vegetais enraizados no fondo, coas súas follas e talos a merced da corrente, formando pradarías acuáticas entre as que se salientan plantas como as espigas de auga, a erva lameira ou o pé de boi. E aí temos un picamartelo, Narcissus clicamineus, picamartelo, Narcissus clicamineus. O narciso amarillo, un narciso único e ameazado. Nos bosques, un narciso único e ameazado nos bosques, nas beiras do Tambre e dos outros ríos de Santiago, medra unha especie silvestre de narciso exclusiva do noroeste da Península Ibérica. Os picamartelos, Narcissus clicamineus. A súa protección considerase prioritaria a escala europea, declarouse como vulnerable no catálogo galego de especies ameazadas. Ben, teñamos boa nota de todo isto. E que o ano 2016 tamén nos trae ecoloxía. Dica a próxima.